paixón. Creación, investigación, corrección, edición. En Vigo e Compostela, filoloxía estudou, e a profesora de secundaria a súa vida adicou. A Xela Arias Castañón, as letras do 21. A Xela nos homenaxe nas letras do 21. Con Xulio casou, fotógrafo e profesor, e tivo un fillo con él, a quen Darío chamou.